O informe realizado pola Asociación Galega de Garda Civís dou pé para que o alcalde de Lalín voltase a solicitar o incremento de persoal para o cuartel da Garda Civil de Lalín. A Unión de Gardas Civís di: fallan efectivos na provincia de Pontevedra, especialmente nos cuartéis do interior, tamén medios físicos. O subdelegado do goberno di: a petición de máis efectivos do alcalde está descontextualizada, exagerada e inexacta e non coincide co informe do xefe da comandancia. Ese é o que dixo o subdelegado do goberno. Mais adiante, a Unión de Garda Civil di: necesidade urxente de incrementar persoal en varias zonas interiores e en xeral en todos os postos da Garda Civil de Deza. O subdelegado do goberno di: os datos de que a dotación de persoal en Lalín, os datos de dotación de persoal en Lalín son máis que aceptables. A realidade é que os medios son escasos para a Garda Civil rural, con poucos efectivos e mal dotada, pero a Garda Civil de Tráfico está estupendamente dotada. Todo nos fai pensar que o Concello fala duns e a delegación do Goberno dos outros.